O trofeo Condesa de Fenosa quedou na alta. O Puebla impúxose ao Marín pola mínima en plena pretemporada. Os provenses continúan a súa preparación de cara ao inicio da campaña. Un clásico de agosto nos terreos de xogo da comarca é o trofeo Condesa de Fenosa e o Puebla organizou a súa 52 edición que se disputou o venres na Alta. O conxunto adestrado por Chofri xogou na súa casa ante o Marín para facerse coa copa desta competición tan representativa do equipo bobrense e houbo moita emoción. O primeiro tramo do encontro estivo moi igualado, coas dúas escadras intentando tomar o mando e levar o verde o seu plan de partido. Os pobrenses foron collendo confianza e pouco a pouco ganaron o dominio do balón, comezaron a crear perigo ata que o primeiro e único tanto da tarde subiu o marcador. O Marín, pese aos intentos, non puido igualar de novo o partido e o triunfo quedou na casa, ao igual que o trofeo Condesa de Fenosa. O club destacou esta vitoria coa que honran a historia do Puebla, o seu trofeo e as súas raíces humildes. A pretemporada do equipo adestrado por Chofri continúa con 2 encontros máis no horizonte. Mañá xoves visitan a Trinidade, onde se medirán o Atlético Leiros, dolo que arrancará ás 8:30 da tarde. E o sábado o Puebla pecha a ronda de amigables coa visita do Ribadumia Alta, partido previsto para 6:30 da tarde. Ademais, o club vende a anunciar os carnés para a nova campaña.